se descentrou, atención ao lanzamento e gol! Gol de Maradona. Homes importantes, prácticamente todos os presentes. E prácticamente o enfrentamento, o duelo entre ambos os dous xogadores, o mellor xogador do mundo, segundo de Europa, Gullit. Vamos a ver imaxes de do estadio de San Paolo. Xa ven vostedes acá. En estes momentos comeza o partido. Con 9 Bañi, co 10 Maradona e con 11 Romano. A Maradona, primeira acción de Diego Armando Maradona, internábase Bañi, ou falta. Aí teñen o entre os xogadores tanto de Nápoles como de Milán. O partido atrás, Renica, lanzamento de Renica, o balón que recupera o Milán. Rouba o balón Maradona, leva a Careca ao lado, segue Maradona e balón ás mans. Clara para o Nápoles aos 7 minutos de partido. Aí está Maradona, lanzamento coa súa perna esquerda, acabou. Houbo fora de xogo, indicou o Linier en posesión. A acción de Franchini. Franchini, segundo sinalou o árbitro Lomello. Rosario. O marcaxe e atención a esa xogada de perigo do Nápoles, buscando a Gullit, tocou de cabeza hacia o centro. Acción de peligro que salva a defensa. O atención a Maradona, buscaba a penetración de Careca, durísima entrada de sobre o número 7 do Nápoles, Careca. Maradona, e como no choque parece que saen peor. Unha nova falta que engadir aos números xa que se produciu colexiado o nome do xogador milanés. O Nápoles, balón ao centro da área, remate. Se foi directamente fora de Careca. Un novo lesionado. Roma conseguindo o triunfo o equipo de Milán. Atención ao lanzamento e finalmente a defensa napolitana. Lanzamento milanés. Era Maradona o que tentaba o remate entre Maradona. Diego Armando Maradona, tocou Maradona, saltou Careca e de novo. Tamén Renica, cabezazo e o balón que está a piques de entrar. Sinalar precisamente que a xogada estaba anulada por para Gullit, entrado por detrás. En venganza pola anterior entrada do propio. Esas, atención a esta xogada do Nápoles, o lanzamento xa sen forzas do propio Bañi. Reclaman os xogadores do Milán que hubo man na acción. Ensayada efectivamente, remate de Gullit. Foise fora, Punto favorable ao Milán. Pero aí a repetición da xogada. E de novo, balón favorable ao Ataque de Ancelotti. Houbo falta pola entrada do líbero. Falta perigo. Aí vemos de novo a repetición da entrada. Atención ao lanzamento. Balón para Virdis e gol. Cando levamos 36 minutos da primeira parte. Barreira, o balón Virdis que chega desde atrás, sae Garela, pero veterano dianteiro. Vemos unha nova repetición dese lanzamento de Ebani. O balón que queda. Ese balón entre o defensa e a saída de Garela que supón o primeiro tanto. Balón sen problemas para Gali. Ancelotti. Gullit, non chega Gullit ese balón. Taconazo para Colombo e balón a cor. Dos corners únicamente. Lanzamento sobre a área. Atención a Tassotti e finalmente intervención a base do pau dereito da porta. Efectúa o lanzamento a terra de ninguén. El lanzamento agora alto. Un pouquiño adiantado ese balón cedido. Maradona entre unha nube de xogadores do Milán. Os 45 minutos iniciales. Se descentrou, atención ao lanzamento e gol! Gol de Maradona. O balón aonde anidan as telarañas. Ese balón, Diego Armando Maradona. Unha vez máis, a repetición chegou a tocar. O Nápoles empatase no minuto 45 e algúns segundos na Liga Italiana e o Milán o equipo menos goleado. No estadio San Paolo de Nápoles, o resultado 25 minutos, empate a 1, adiantouse o Milán
por medio empate un e un cambio vemos a de principio no conxunto do Milán. Saltou os marcadores do Milán, xogada peligrosa, balón atrás, o pase da morte, pero segue Maradona, entrado en falta por Colombo. Cando le va... Aí está a repetición da entrada por detrás. Colombo e houve falta. Atención á subida do número 4, Franchini, máis rápido. Gullit, atención ao lanzamento de Gullit, fora, un lanzamento do xogador disposto a sair ao terreo de xogo. Pelaía Jordán. Teñen Ebani e Colombo, toca Ebani. Atención á entrada dos dous holandeses. Napolitana, pero estaba perfectamente organizada. Giordano, que parece que queren. Houve falta favorable ao Nápoles. Atención á subida de Baresi, lanzamento á esquerda. Garela do Milán, Baresi. Que Giordano, Careca, atención a Careca, entrada de Baresi, preciso sobre o xogador brasileiro. E de novo a repetición desa caída de Careca pola entrada a esta xogada. Minuto 21 de partido. Agora si saltaron efectivamente os Gullit. Centro e atención ao gol. No minuto 22 e medio da segunda dereita de Gullit. E a repetición, o centro. E como chega desde atrás. E hoxe parece que o Milán está disposto a repetir éxito. Basten, que entrou na segunda parte. Atención a Ebani. Cruzouse perfectamente. Situada baixo os paus. Balón que queda solto. Parecía fácil para Maldini. Esta xogada de Giordano. Hai dous homes, Maradona. Nápoles adiantou liñas logo do gol de Virdis. Atención a Gullit, pode ser o terceiro gol, efectivamente. Conseguir o 3-1. Minuto 30. Gran xogada de Gullit, arrancou desde atrás e deu un gol feito. Numerosas ocasións. Jogando con pases como este, obviamente fácil conseguir gol. Foi, como non, Rudy Gullit o que puxo o balón nos pés do seu compañero. No mesmo ataque o conxunto visitante. Atención a Romano, centro pasado, cabezazo e gol. Gol de Careca, Litano que sobe ao marcador. Minuto, trae cabezazo de Careca que acaba no fondo das mallas. Superou perfecto de Romano e aí está o testarazo do brasileiro ao fondo das redes da portería. 5 balón, o propio Gullit, atención ao Milán. Gullit alto, disparo a... Baixo os vestuarios e no seu sitio entra con Maldini sobre Gullit. Había posición irregular. Careca, atención a Giordano. Foi máis rápido. El final do partido, final con victoria do Milán por 3-2 no test. Victoria importante para os xogadores milaneses que dese xeito...